Boas tardes, benvidas e benvidos á celebración do Día de Galicia en Vigo 2026. Comezaremos coa interpretación de Serenata de Manuel de la Dáliz a cargo da Orquestra Clásica de Vigo. A continuación, o pregoeiro David Regades, delegado especial do Estado para o Consorcio da Zona Franca de Vigo, lerá o bando. E remataremos cunhas verbas do alcalde Abel Caballero.
Señor alcalde, concelleiros, concelleiras, autoridades, amigos, amigas, gracias. Gracias, alcalde, por escoller a Zona Franca de Vigo para poñer palabras a un día tan especial como é o Día de Galicia. É para min unha responsabilidade dar voz a esta celebración. Hoxe celebramos a Galicia emprendedora, a que ten no centro de acción a xente, orgullosa do seu talento, da innovación, da súa iniciativa, que nos sitúa na revolución da nova industria. Unha Galicia admirada no mundo, como espacio innovador, cunha aposta clara polo fluxo de tecnoloxía e coñecemento entre universidades, centros tecnolóxicos, administración e o ecosistema empresarial. A Galicia que esperta antes de que saia sol. Temos a fortuna de vivir nun paraíso, como é Vigo e Galicia, rodeados de natureza, paisaxes, gastronomía, cunha fonda tradición cultural. Herdeiros e herdeiras dun patrimonio material e inmaterial que constitúe o alicerce sobre o que construímos o noso presente e imaginamos o noso futuro. A escritora galega Emilia Pardo Bazán, muller feminista e vanguardista, escribiu sobre a nosa cidade. Vigo é a mellor baía de Europa, unha das mellores do mundo, e rodeada dunha comarca incomparable, de amenidade, de placidez e de poesía. Falaba tamén das sublimes paisaxes das nosas postas de sol, da majestade e grandeza infinita no espectáculo do caso sobre a ría de Vigo, envexa das nacións. E decía, hai máis dun século, non sei se veremos os 200.000 habitantes en Vigo, pero que sí que estou segura é de que vamos no camiño e ese camiño botou a andar. Non se equivocaba. Esta cidade, motor de Galicia, é imparable. Esta velocidade aumentou nestes últimos 19 anos, cun proxecto de todos e de todas, cun proxecto de unidade colectiva, un proxecto das persoas no centro, das persoas da Zona Franca, do Concello, do Goberno de Empresa, de España, das empresas, etc. etc. Un proxecto de cidade, un proxecto de todas e todas, impulsado polo noso alcalde, a súa visión da cidade por enriba de calquer outro interés, que fai que frezca de forma exponencial. A Zona Franca é unha das pezas claves para contribuir dende Vigo o crecemento da economía de Galicia. A Galicia da automoción eléctrica, autónoma e conectada, a da mobilidade, a do aeroespacial, a Galicia da aeronáutica, da biotecnoloxía, das vacinas, do audiovisual, a Galicia da economía social, a Galicia das TIC, a Galicia da robótica, da fotónica, da intelixencia artificial e tamén da cuántica. En definitiva, a Galicia que está a transformar a economía, a que está a contribuir á soberanía tecnolóxica e industrial dende aquí de toda Europa. Vigo e Galicia son quen de reter e atraer talento. Unha Galicia na que a súa mocidade xa se queda a traballar aquí. Son a xeración máis formada, a máis formada da historia seguramente, que compite en igualdades de condicións, conseguindo éxitos nacionais e tamén internacionais, cumprindo a folla de ruta de traballar dende o local para o global, o camiño da nova industria e tamén o camiño da nova economía. A colaboración público-privada atrae empresas referentes e aposta por unha industria sostenible de enerxías limpias que respeta o noso planeta. E como exemplo, a nosa pesca, unha pesca responsable, o maior reflexo do cuidado do ecosistema mariño de todo o mundo pesqueiro. Nestes últimos anos puden estar en moitas graduacións e comprobar o potencial da nosa xente, a mellor preparada do mundo e con 1000 oportunidades nestes momentos na nosa cidade e en Galicia. Tamén chegou o momento de subir os salarios e equiparalos internacionalmente, xa que competimos internacionalmente, porque do resto que fai falla para retelos témolo todo. Contornas de traballo amables, pretos de parques naturais, opcións deportivas e culturais, un lugar sostible para vir e para vivir,
ben comunicado co mundo e con unha universidade e centros de formación profesional que alimentan o coñecemento. E así como temos que seguir crecendo. Esa é a nosa fórmula, porque defendemos competir en excelencia, en valor engadido, e non vamos a defender o low cost. O emprego ten que ser tamén de calidade e con bons salarios e boas condicións laborais. Tampouco esquezamos que as persoas son o centro da nosa economía. Non hai desenvolvemento económico se non hai desenvolvemento social. E non haberá economía intelixente nin decente sen as mulleres e os homes non seguimos a loitar por a igualdade de oportunidade. Non podemos permitirnos o luxo de desperdiciar máis da metade do noso talento. E tamén temos que contar ca diversidade dunha sociedade que, cando abraza as diferentes capacidades, é moito máis rica e vaille mellor. Estamos moi orgullosos e orgullosas de ser de Vigo, de ser galegas e de ser galegos, porque temos moito futuro e gañámolo cada un de nós. O alcalde, Abel Caballero, sempre di: non nos fixemos no próximo, fixémonos no mellor, e o mellor perfeccionémolo. E iso é o que está a acontecer na nosa cidade e o estamos a estender por o resto de Galicia. Apelo, polo tanto, ao optimismo, porque estamos preparados e preparadas e estamos demostrándolo. Solo falta que nos lo queramos un pouco máis, porque hai base de sobra para todo isto. Vigo é unha cidade que nace do mar e que mira ao mar. E ese mar nos fixo exportadora, pero tamén nos fixo cosmopolita. Esta cidade é o motor de Galicia, un motor imparable pola súa unidade frente ao proxecto colectivo. Aí nace a súa forta, un modelo que se define entre todos e todas, un modelo que beneficia a todos e todas. Vigo e Galicia son unha terra que converte o esforzo en progreso, o talento en innovación e as súas raíces en futuro. Hoxe celebramos con orgullo unha Galicia que mira ao mundo, desde a fortaleza da súa economía, das súas empresas e dunha sociedade emprendedora que nunca renuncia a crecer. E como decía Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en transformar os desexos en realidades e as ideas en feitos. Vigo e Galicia levan xeracións demostrando ese heroísmo, un heroísmo para nós cotián, o dos seus traballadores, os das súas traballadoras, persoas emprendedoras, empresas e sectores productivos que converteron o talento e o esforzo desta terra en progreso e en benestar. Feliz Día de Galicia, viva Vigo, viva Galicia. Gracias. Tenientes de alcalde, pregoeiro, concelleiras e concelleiros, valedora do cidadán, autoridades, miñas donas e meus señores. En que provincia está Vigo? Hai 20 anos. Esta era unha pregunta habitual cando decidíamos que éramos de Vigo. E os titulares dos xornales daquel Vigo de comenzos de século tampouco deixaban lugar a dúbidas sobre a realidade que vivíamos. Nova vertedura de aguas sucias á ría, o río Lagares queda sin fauna, escasa ocupación hoteleira durante este ano, Castrelos non acollerá concertos este verán, Vigo excluída da alta velocidade ferroviaria, Caixa Nova amenazada a fusionarse ca Caixa do Norte, novo accidente no tramo Vigo-Porriño de A55. Era un Vigo en branco e negro, que seguía triste ao principio do século
XXI. E foi entón cando a cidade decidiu cambiar o seu destino. Comezou unha transformación profunda que a levou do branco-negro a cor, ata convertirse na cidade que hoxe somos. Unha cidade admirada, respectada e considerada un modelo a seguir en toda España. Puxemos a Vigo no mapa. E hoxe, tanto se fala de Vigo e tantas cidades queren ser Vigo. Mírannos como un modelo de éxito e nós hoxe sentimos orgullo de ser de Vigo. E no Día de Galicia queremos recoñecer e poner en valor o cambio real que a cidade experimentou nestes anos. Porque esta vez Vigo, como Ulises ao seu regreso a Ítaca, non se deixou seducir polos cantos de serea. Defendeu a súa identidade e fixo con carácter, con forza e con enerxía. No seo dunha Galicia nai e señora, Vigo foi tantas veces relegada e aínda marxinada. Negóuselle a condición de sede de importantes institucións. A capital de Galicia, a delegación do goberno, a administración de xusticia, as 4 capitales de provincia, ningunha leva o nome de Vigo. E cando a AVE fixo a súa aparición, Vigo foi ignorada. E a autovía de Madrid nunca alcanzou esta cidade. Mais agora avanza con máis forza que ningunha outra cidade galega. Na economía, vivimos o mellor momento económico da historia da cidade. Temos un emprego récord e un crecemento sin precedentes. Na tecnoloxía, atraendo proxectos como Spark, Indra ou a moi alta tensión eléctrica, no apoio á industria co PERTE da automoción, co que aseguramos a continuidade de Stellantis ou co PERTE do Naval. E referentes na cultura, que a rede de museos municipales máis importante de España, con centos de miles de visitantes, e co Marco, e construindo a nova pinacoteca Francisco Fernández del Riego, e co novo espacio expositivo na Casa das Artes, que acolle unha gran colección municipal de arte galega, ou as 9 bandas de músicas, con 2 orquestas sinfónicas e con 40 coraes, e a Coral Casablanca, actuando en Castrelos uns días atrás. E co Mar de Vigo, o auditorio máis importante de Galicia que construímos naquel negro buraco perto do mar. Mais en Vigo, outras institucións funcionan soplando no vento, blowing in the wind, como canta Bob Dylan. E con a educación, que a UNED que hubo que traer a Vigo, a pesar da encarnada oposición de algúns, financiada na súa totalidade por esta cidade. E que as escolas municipais de música, de danza, de teatro, a ETRAZ e MAU, o mesmo Vigosónico, que funcionan como motores de cultura e como espacios de encontro. E que as melloras realizadas en tantos centros educativos e as becas de libros de texto e as becas de comedor, apoios imprescindibles para tantas familias. Obrigación das comunidades autónomas, máis de novo, blowing in the wind. E que a gratuidade total nas 9 escolas infantiles, 6 delas construídas nos últimos anos, tamén polo Concello. Vigo é a cidade que mellor fala inglés. E dentro duns meses despediremos as mozas e mozos que viaxan becados polo Concello para estudiar en Inglaterra. O programa Vigo en Inglés, polo que xa pasaron máis de 13.000 mozas e mozos, hai 20 anos, estudiar no estranxeiro era un privilexio reservado aos fillos dos donos das fábricas. Hoxe é unha realidade para todos. Cando parten, nos preto de 40 voos que os levan a Inglaterra, co Vigo en Inglés na súa sudadeira vermella, levan tamén un imenso sonriso. E ali todos son iguais. Todos van ás súas cidades coas súas familias inglesas e todos representan orgullo desta cidade. E coidamos e consolidamos a Universidade de Vigo soberbia e extraordinaria. A súa creación foi un fito para todos aqueles que apelexamos sin tregua. E seguiremos facendo para conseguir a implantación da titulación de medicina, que de ningún modo renunciamos. E Vigo é deporte. O deporte base é hoxe unha das sinais de identidade da cidade. E como mostra, a Vigo Cup, a competición de fútbol base con maior participación de toda España,
é unha referencia en Europa. E tantos clubs de baloncesto, de balonmán, ciclismo, patinaxe, ximnasia, de raqueta e un sinfín de deportes que son a imaxen da puxanza do deporte vigués. Porque o deporte une a mocidade e a iguala. E cando salen a competir, non importa de que lugar da cidade veñen, ni cal é a súa familia, importan o seu esforzo, a súa capacidade e a súa labora de equipo. Eso é igualdade. E ali senten orgullo das súas cores. E construímos pabellóns deportivos en Candeán, en Navia, en Etea, en Romil, Quirós ou Baleidos. E dispoñemos de 11 novos campos de fútbol e melloramos outros 32. Contamos con 3 novas piscinas e realizamos melloras noutras 3, xa en marcha agora a de Teis. Estamos ca creación da nova cidade do deporte. E agora, a piques de finalizar a gran transformación do estadio de Baleidos. Un novo Baleidos para o Celta de Vigo e ampliarémolo para o Mundial do ano 2030, que esta cidade acollerá, a pesar dos atrancos provocados polos que tantas veces se opuxeron a Vigo, polos que nos quixeron deixar fora do Mundial. E aínda hoxe, escondidos nos abismos do inferno, siguen maquinando en Galicia e aquí en Vigo. A todos eles decímoslle con absoluta firmeza: Vigo será mundialista. E o gran cambio na mobilidade que transformou a nosa forma de vivir a cidade. A mobilidade interna impulsada por casi un centenar de rampas, escaleiras mecánicas e ascensores situou a Vigo como a cidade do mundo con maior número de medios mecánicos de mobilidade urbana. E seguimos con novas rampas en tantos lugares ao largo e ancho de toda con mayúscula, de toda a cidade. E construímos unha cidade para a xente máis nova, parques infantiles, macroparques, auténticos espacios de convivencia repartidos por todo Vigo. Hoxe contamos con 150 parques infantís, 16 macroparques e o de Finca Matías xa en construción. E a mobilidade externa, que a gran estación de Vialia admirada en toda Europa. Preparada para a saída sur en túnel xa en marcha e para a chegada do tren de alta velocidade directo a Madrid, o que siguen querendo negarnos os mesmos que nos deixaron sin el. Blowing in the wind. A próxima primavera sairá en información pública o anteproxecto do trazado do AVE Vigo-Madrid por Cerdedo, que permitirá realizar o percorrido en menos de 3 horas. Trátase de avances que logramos co apoio do Goberno de España. Son avances que durante demasiado tempo se nos negaron por parte dos gobernos no ano 2000 e no ano 2013, e dende a Administración Autonómica. Deixáronos sin AVE directo e despois impuxéronos paradas ao longo de todo o percorrido, con un desvío de 100 km por Santiago. Pero a pesar desas dificultades, conseguimos reducir hai uns meses o número de paradas para situar o viaxe por debaixo das 4 horas. E sufrimos un duro ataque por isto dende a presidencia de Castela e León, e ningunha defensa dende Galicia. Blowing in the wind. E sigue sendo irrenunciable a autovía en túnel hasta o Porriño, unha infraestructura que Vigo leva décadas esperando. Por fin, un goberno a acomete e a financia. E aquí, os que todos sabemos, opóñense. Blowing in the wind. E que a nova avenida de Madrid xa na súa fase final. Transformamos unha antigua autovía cementada e gris nun gran bulevar de Europa. 40 anos de espera. Este Vigo, que xa é futuro, protexe tamén o patrimonio histórico. Non se trata únicamente de conservar edificios ou espacios singulares, é preservar a nosa memoria colectiva e fortalecer a nosa identidade e retomar a nosa historia. Desde os baluartes do Castro ata o dolmen Casa dos Mouros, o túnel da muralla de cidade que descubrimos imponente, o Pazo da Raposeira rehabilitado, o orgullo da Basílica de Santa María, a finca Mirambel. Estamos a recuperar un valioso legado que debemos transmitir ao futuro. E Vigo é hoxe unha cidade máis inclusiva, máis segura e máis habitable, porque emprendemos un modelo de éxito que prioriza a calidade de vida. E grazas a ese percorrido de humanizacións sin pausa que iniciamos hai case 20 anos, podemos disfrutar de máis de 1.200 rúas humanizadas do século XXI. Vigo é hoxe unha cidade de pedra,
inundada de árbores, de prazas abertas e de espacios de convivencia. 5.000 bancos distribuídos por avenidas, rúas e prazas, dende o centro aos barrios. Neste novo Vigo, cada vez máis ecolóxico que a plantación de miles e miles de árbores. Podemos caminar e vivir os espacios públicos. A posta en marcha do novo Pexón representa unha auténtica revolución para a cidade. Establece a construción de máis de 50.000 novas vivendas libres de especulación. Sí, libres de especulación, das que case 15.000 contarán con algún tipo de protección, en propiedade e en alugueiro, que por fin poderán atender os miles de demandas. É un Pexón que impulsa a vivenda, tanto vivenda en alugueiro como en venta, con tarxeta vermella á especulación prohibida e desterrada da cidade. E queremos que este sexa o Vigo das vivendas asequibles, das vivendas de precio tasado, das oportunidades para acceder a unha vivenda digna. E aí actuará a empresa municipal de vivenda de Vigo, que dende o Concello atenderá e abandeirará a construción para alugueiros asequibles. E actuará a Zona Franca, con centos de vivendas tamén de alugueiro asequible. E tenemos ali o novo Vigo Area, rexenerando unha parte da cidade que outros deixaron degradar en Teis. E tamén é censurable a inacción da administración responsable na vivenda, blowing in the wind. Abandono gravísimo. Tan só 62 vivendas terminadas en 18 anos, e ningunha sola vivenda de alugueiro asequible. E con este Pexón, Vigo, que xa é verde, o será aínda máis e dispoñerá de novos equipamentos e dotacións culturales, sociales e deportivas. En Beade, en Bembrive, en Matamá, en Coruxo, en Candeán, en Navia, en Colla, en Olla, en Alcabre, en Castrelos, en Cabral, en Lavadores, en Zamáns, en Salláns, en Valadares, en Teis, en Sárdome, na Travesía, nas Travesas, no centro e en todos os lugares da cidade. E a protección da contorna, crecimento sostible, uso eficiente dun recurso esencial, o ciclo da auga, compromiso co medio ambiente, depuradora e potabilizadora, grandes logros. De novo, co apoio do Goberno de España, e ningunha colaboración dos que tiñan a obriga, blowing in the wind. Vigo Nature, onde os animais salvaxes estaban en cautividade, converteuse nun catalizador de divulgación, respecto e conservación da naturaleza e do lecer. E hoxe, sen verteduras, a ría cada vez máis limpia, e o río Lagares con a súa fauna recuperada e o seu paseo xa construído en tantos kilómetros, ou a Vía Verde con miles de camiñantes. A iso súmanse o modelo de xardinería sostible aplicado en parques e xardíns, o cuidado dos parques forestales e un programa continuo de rozas e mantenimento. Querencia a naturaleza forma parte agora da alma de Vigo. E non descansaremos hasta conseguir CIES o Parque Mundial e CIES Patrimonio da Humanidade. O avance das políticas de benestar é imparable. Desde os cuidadores de barrio ao apoio ás ONGs, aos comedores sociales, dende o servicio de axuda no fogar hasta o albergue municipal, o único albergue municipal de toda Galicia. A solidaridade como pilar básico para a protección das persoas máis vulnerables. Os recursos para garantir os dereitos das cidadanía, de todas e de todos. E o apoio infinito á igualdade. Loita contra as violencias machistas. O novo Plan de Igualdade Municipal de Vigo, vixente hasta o ano 2030, consolida esta cidade como un referente en España. En os últimos anos, comprobamos que cada vez hai máis cidades que siguen a Vigo. Cidades que queren que as guiemos no Nadal, que lles falemos de turismo e que lles confirmemos que as primeiras luces xa se están instalando no verán e que o gran encendido que sigue medio planeta será en novembro. E facémolo con orgullo, porque Vigo converteuse na cidade do Nadal do mundo. E quen nos visita descobre unha experiencia inigualable. Volven despois para disfrutar do entroido da Reconquista do verán nas nosas praias, das festas patronais do Marisquiño e dos concertos de Castrelo, este ano todavía mellores.
Esta aposta polo turismo é un gran modelo de éxito no mundo, que consolidou a marca Vigo e que exerce como un gran dinamizador da economía e xerador de emprego e de oportunidades para toda a cidade. O mundo conecta cada ano co encendido das luces. E agora, cando alguén di que de Vigo, a resposta xa é: xa estive no Nadal, este ano vou a ir, ou é unha cidade maravillosa. Plans municipales de emprego e formación, miles de empregos creados, a aposta pola obra pública municipal para crear postos de traballo e máis calidade de vida. O noso programa quizás sexa o máis importante de España. E buscamos a eficacia na resposta ás necesidades da cidadanía. Solucionamos no menor tempo posible as cuestiones que nos demandan as viguesas e os vigueses e dialogamos permanentemente con Vigo, nos medios de comunicación, na relación directa, no 010, nas redes. Esta é a democracia. Unha atención fortalecida dende seguridade. A Policía Local realiza cada ano máis de 150.000 servicios de atención ciudadana, imensa labor. E agora, 2 novos parques de bombeiros, 6 novos vehículos solamente no ano pasado. En setembro alcanzaránse 189 bombeiros, máis que nunca na historia desta cidade. E frente á desidia e o abandono da administración responsable de cuestiones vitales para o crecimento da cidade, o Goberno de España axudounos sin reservas, a traveso dos fondos europeos. No Halo, na Vía Verde, en Alcabre Verde, na recuperación do sistema dunar de Samir, nas ramplas de Gran Vía, sí, as que tivemos que gañar nos tribunales ante a oposición feroz de algúns que nos las detuveron durante 2 anos. E unha interminable lista de realizacións en esa línea. E connosco o pregoeiro, David Regades, delegado especial do Estado no consorcio da Zona Franca de Vigo. O mellor delegado de Zona Franca que hubo nunca. Xestor eficiente e resolutivo, está a xogar un papel determinante no impulso deste organismo, hasta convertelo nun auténtico dinamizador do crecimento de Vigo. Cunha visión estratégica de futuro, David Regades logrou modernizar esta institución e proxentar o seu modelo en España e fora de España. Dedicación, compromiso e vocación. David Regades merece o noso maior recoñecemento. Camiñamos con firmeza no noso novo Vigo. Porta do Sol, lugar de grandes celebraciones, espacio arrebatado ao asfalto e hoxe vivido. Emblema do novo Vigo. Avanza o túnel del Duallen que nos pararon durante anos, avanza o barrio de Cura, unha gran transformación de toda a contorna en unha amplia zona peonil no Paseo de Alfonso, con a recuperación do casco vello, con actividade social, cos concertos, co Lecer, ca Reconquista. E os titulares dos xornais deste Vigo son agora diferentes. Vigo, o Nadal máis famoso e espectacular de España. Vigo, cidade líder con 12 bandeiras azules e 14 sendeiros azules. Vigo, 10 escobas de platino consecutivas, é a cidade máis limpa de Europa. Vigo é elexida como cidade máis feliz de España. Novas rampas á contratación dende a Praza de América hasta a Plaza de España. A OCU sinala Vigo como a cidade con máis calidade de vida de España. Vigo, escenario de máis de 40 rodaxes ao ano, referente para series, películas, videoclips e anuncios publicitarios. O Halo, icono da mobilidade sostible no mundo. Vigo, a cidade máis saneada de España, 6 días para pago a proveedores, débeda cero e os impostos e taxas municipais máis baixos de España. Vigo foi fundada á beira dun verso de Martín Codax. Escribiu o grande fabulador Álvaro Cunqueiro. Pero hoxe, eso é realidade. E baséase no orgullo de ser de Vigo. E facémolo dende o liderado e dende a unidade, camiñando unidos toda a cidade, tendendo a man amiga a toda Galicia con lazos de irmandade. A irmandade que escribía Rosalía de Castro en Cantares Gallegos, que saliu de imprenta de Juan Compañel na Rúa Real, en Vigo. Lugar máis hermoso non hubo na terra, que aquel que eu miraba, que aquel que eu me dera. E agora, Vigo ocupa o lugar que lle corresponde en España e no mundo. E somos esa gran cidade na Galicia e na España, porque en Vigo os tempos son chegados. Viva Vigo! Viva, Viva Galicia! Viva, Viva España! Viva. Gracias.
Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Poremos fin ao acto coa interpretación do himno galego a cargo da Orquestra Clásica e despois poderán degustar un ágape nos xardíns contiguos. Gracias.